son de nenos e nenas que están en primero e en segundo de primaria, vale? Este é o cuarto curso que estou nesta escola, entón veredes un pouco a transformación durante estes cursos, non? Para min a palabra liberdade é a palabra que me acompaña dende toda a miña vida, dende que nacín. A liberdade sempre foi unha cousa que estive buscando, que, bueno, no contexto no que estaba, escolar, familiar, bueno, no contexto social, pois era unha palabra bastante necesaria. Hoxe en día, co tema, coa situación concreta na que estamos, pois tamén é unha palabra bastante necesaria. Sempre o que reivindico de cara aos nenos é esta liberdade, que era a liberdade que eu quería cando era nena, e a liberdade tamén que quero para os nenos e as nenas. Liberdade, movimento libre, xogo libre, que este libre é super importante, non só xogo, non só movimento, sino libre. Vale? Entón, os espazos ambientes de libre circulación son uns escenarios magníficos, unha oportunidade magnífica para os nenos e as nenas de infantil, porque o que, sobre todo, de alguna maneira intentan desenvolver son a actividade espontánea. Que a actividade espontánea é unha característica e necesidade básica dos nenos e as nenas de infantil. Os nenos e as nenas de primeiro e segundo de primaria tamén continúan tendo esta necesidade, porque parece ás veces que cando os nenos e as nenas pasan a primaria, ¿no? Como que se transforman en algo que ninguén sabe ben que é, pero que de repente pues, os nenos e as nenas teñen que estar sentados nunha cadeira despois de estar en infantil nun ambiente máis ou menos digo porque depende do sitio, ¿no? Depende da escola, máis ou menos con liberdade para moverse, para o xogo, ¿no? Porque como que hai permiso, que permiso é unha palabra tamén super importante, hai permiso para xogar, porque total, os nenos e nenas de infantil tampouco son en unha etapa moi importante. Para min sí que é, pero digo socialmente, ¿no? Porque os nenos e as nenas o que van aí a xogar, a pasalo ben, ¿no? E temos unha imaxe así das mestras de infantil, pois que total tampouco fan unha cousa, acompañan eses nenos facendo iso, ¿no? Sin embargo, é unha etapa super importante, igual que a etapa 03 básica, ¿no? E garantir espazos no que os nenos e as nenas podan desenvolverse de maneira libre é fundamental. Entón, o que vou a mostrar é pois, un pouco esta idea, ¿no? De actividade espontánea, de xogo e movimento. Vale, e antes de comenzar, un pouco para ilustrar esta idea, a través de como unha especie de metáfora, vou a poñer un vídeo, bueno, Carlos vai a poñer un vídeo que se chama Tandem, que me gustaría que, bueno, que o miredes e intentedes ver pues, esa metáfora, ¿no? de cambio de perspectiva, porque en realidade os ambientes espazos de libre circulación non son un cambio de metodolóxico que as veces dicen, sí, é un cambio, as cousas diferentes, non? É como unha mirada totalmente diferente a todo o que ten que ver coa nosa práctica educativa, absolutamente todo, é como, ¿no? Facer un xiro e a nosa mirada está posta absolutamente nos nenos e as nenas. Eles son os protagonistas, ¿vale? Reales de aprendizaxe. Pois nada, imos a ver ese vídeo e imos a ver esa metáfora. Bueno, non sei se se viu ben, a verdade, porque eu non o vin ben. Vale, bueno, un pouco explico, así rapidamente. É un tándem no que primeiro va adiante o adulto, ¿no? E detrás vai, neste caso, un adolescente.
Entón, o que va adiante, o adulto vai super ilusionado, mostrando todo, ¿no? Ensinando, que sería como, pues dentro da escola tradicional, onde está posto, ¿no? O importante está no ensino, ¿no? Na maneira de ensinar a outro, entón o adolescente que está detrás cada vez está menos motivado, porque nin tan só ve o que está diante, é a persoa que está diante a que va mirando e que va decidindo, tomando decisións todo o tempo respecto ao que van a ir vendo, pero ela non se entera de nada. En cambio, bueno, e ao final o que pasa é a catástrofe, ¿no? Que caen os dous. En cambio, despois, cando ela se pon diante e a que dirixe de alguma maneira, a que vai decidindo, tomando decisións respecto a onde van e tal, e o comparten, é algo compartido, como que o adulto está acompañando, ¿no? Pois están aí os dous. Bueno, a música tamén acompaña porque de súpeto pues, todo é como super máxico, ¿no? Pois é un pouco esta idea, ¿no? O tema dos ambientes de libre circulación, un pouco esta idea, é como poñer o foco na aprendizaxe, en como os nenos e as nenas aprenden e coidar sobre todo o acompañamento que facemos como adultos, ¿no? Bueno, agora vou a compartirvos un power que ten moitas imaxes. Vale. Este é o espazo de aula deste curso que, bueno, o que vou vos a mostrar é un pouco a evolución, porque, claro, cando comecei a transformar este espazo, non era así, evidentemente. Se vos dades conta, hai como unha columna no medio do espazo, porque este curso, co tema da pandemia, como é un grupo bastante numeroso, que son 23 nenos, decidiuse de tirar o tabique que había en medio de dúas clases. Entón, teño a sorte de contar con un espazo que son dúas clases, en realidade dúas aulas. E, ademais, hai fiestas dun lado e de outro, polo tanto, pues, a ventilación é bastante ventilación, ¿no? Vale, primeiro de todo, quería un pouco falarnos dos referentes, das inspiracións que hai detrás deste traballo. Hai moitos proxectos e moitas escolas, sobre todo en Barcelona, pero tamén está vendo aquí cada vez máis movimento en Galicia, en relación ao traballo por ambientes ou espazos de libre circulación. Por suposto, unha inspiración para mí o nacemento do meu primeiro fillo, que evidentemente eso sempre remove un montón, ser nai, buscar o mellor para o teu fillo, intentar ser o máximo respetuosa con os seus procesos. Non escoitades? Escoitades ben? Hola, non sei que pasa. Aquí sí que se escoita ben. Non sei se ten algún problema María José. O resto escoitades? Escoito ben. Escoitase. Vale. Perfectamente. Vale, menos mal. Vale, pois o nacemento tamén do meu primeiro fillo, o que fixo é que cando eu tiña que buscar unha escola para él, cando cumpriu os 3 anos, pois primeiro levoume a coñecer a Rebeca Will, que para mí Rebeca Will, escoitar a Rebeca Mauriz na Universidade Autónoma de Barcelona foi unha pasada, foi como eso que eu buscaba, non? Alguna cousa buscaba eu que non quería, pois, non vibraba co libro de texto, coas fichas e demais, buscaba unha maneira diferente de estar e acompañar os nenos. E as lecturas, despois escoitar e formarme, porque tienen a sorte de formarme con Rebeca Will, pois foi como, isto, non? Isto era o que eu buscaba. Rebeca Will, bueno, fala de moitas cousas, recolle o termo de ambiente preparado de María Montessori, pero unha das cousas tamén que recolle que para mí é super interesante é o biólogo chileno Humberto Maturana, que fala de como todo organismo vivo ten dentro adecuado. É un entorno adecuado. E sempre ponían o semente, non? Unha semente xa convirte pois, en unha planta, nunha flor, nun árbore, no que sexa, non? O que precisa son esas condicións, esa auga, ese sol, non? Eses nutrientes que precisa pois, para crecer.
vale? Pero esta idea me parece súper interesante porque o que fala en realidad é un aprendizaxe de dentro para fora e non de fora para dentro como se dá habitualmente, non? Habitualmente de fora, pois todo ben de fora é o adulto que decide que facemos, como facemos, e de dentro para fora eu sinto que é o que quero facer, tomo decisión respecto ao que quero facer, con quen, durante canto tempo. Esta visión é un cambio que para mí é, pois, eso, algo completamente diferente, non? E isto, pois, nada, o escoitei por primeira vegada con Rebeca. Ela, co seu marido, crearon un proxecto que se chamaba El Pestalozzi, en Ecuador, despois se transformou, foi como unha especie de escola que despois se transformou nun proxecto de vida alternativo. É super interesante porque antes de ter o Pesta, eles intentaron facer como un proxecto na casa para o seu fillo e con outras familias que eran veciños, e compraron un montón de material Montessori. Contaban a anécdota de que o seu fillo co que máis xogaba era coas caixas dos materiais. E desta maneira se deron conta que sí, que é importante que haxa materiais estructurados, ¿no? Como son os materiais Montessori, pero que é super importante, fundamental, e máis na etapa de educación infantil, o material non estructurado, vale? Entón, os nenos e as nenas necesitan moito material non estructurado para a súa manipulación, para o xogo con este material. É iso, bueno. E despois, pois iso, todo tipo de materiais sensoriais, como area, auga, ¿no? Todo tipo de xogo con este tipo de materiais que xeran estas sensacións. Vale? Outro referente super importante, porque foi a escola onde levei o meu fillo primeiro e despois onde traballei durante 5 cursos, que transformou totalmente a miña maneira de ver a educación, é a escola en Martinet, en Ripollet. Esta escola, este espazo que vedes por aquí, é un dos espazos dun grupo de referencia, dun grupo de idade, era un grupo de 5 anos, é o ambiente da natura, vale? Os espazos maravillosos que había e que hai no Martinet, pois iso, son espacios super pensados, con montones de materiais, son escenarios suxerentes e provocadores para que os nenos e as nenas decidan eso en todo momento onde queren ir. Cando eu cheguei ao Martinet, que cheguei como nai, non tiñan espazos ou ambientes de libre circulación, sino que eran de libre elección, que é bastante diferente. É outra idea. Eles o que facían era, o luns, os nenos e as nenas escollían o espazo onde os nenos querían ir, ¿no? Cada neno decidía, pero claro, imaginade, nun grupo de 25 nenos, pois igual os 5 de primeiros, pois sí que decidían, pero os últimos xa era o que quedaba, porque había un determinado número de plazas, por decirlo de alguna maneira, para cada espazo. Entón, que pasa? Que pouco a pouco, observando, porque no Martinet hai moita reflexión e moita observación que creo que é fundamental na escola e que moitas veces non hai espazos para reflexionar porque os temas do día a día, ¿no? As cousas que hai que decidir e tal, quitan totalmente o tempo para reflexionar. Pois ali o que se observou foi que eso, que primeiro había moitos nenos que non escollían realmente que o que querían facer. Había nenos que igual les tocaba un espazo, un ambiente, digo espazo-ambiente porque primeiro se falaba moito de ambientes e agora se está falando máis de espazos e microespazos. Eso, había nenos que realmente o espazo que lles tocaba pues, era un espazo onde lles gustaba, bueno, que non tiñan ganas de estar 5 días da semana no mesmo espazo, porque aínda nin o decidiron, non? Entón, iso, pouco a pouco se foi vendo esta necesidade. Despois, tamén outra cosa que se veu é que había a estrutura do patio, como hai aquí na escola, non? Que toca o timbre, os nenos e as nenas van ao patio, pero se veu a necesidade de que o patio fose outro espazo máis, entón se comezou a dotar de estructuras, bueno, para garantir que todas aquelas cousas que pensábamos que de alguna maneira os nenos e as nenas tiñan que facer no patio, que son necesidades deles, como trepar, saltar, correr, facer equilibrios, pois que houbera estructuras diferentes que deran resposta a estas necesidades. Entón, o que pasou tamén foi que o patio sempre estaba aberto para os nenos e as nenas. Entón, chegou un momento en que os nenos, dende que se comenzaba a facer espazos ambientes, que era sobre as 9:20, se os nenos entraban ás 9, ata a hora de merendar, estaban circulando por calquera espazo en calquera momento. Non tiñan que avisar
a súa mestra de referencia, simplemente marchaban e punto, iban circulando, vale? Dentro e fora, é dicir, nos espazos interiores das aulas e no espazo do patio. Isto, para mí foi un cambio super importante, para o proxecto foi un cambio super importante e super respetuoso, que, por exemplo, é unha das cousas que eu me dou conta que non podo dar aos nenos e as nenas que acompaño, porque para que isto se poida dar, pues, a estrutura organizativa da escola ten que, de alguna maneira, que cubrirlo, ten que haber alguén no patio para que eses nenos e nenas estean acompañados, non? Pois iso, na estrutura na que estou, pois non é posible, non funciona así, vale? Hai nenos e nenas que precisan de moita actividade motriz. Non quero decir que durante todo o tempo, pero sí que hai momentos nos que sería fenomenal poder sair, correr, vale? Xogar e despois volver a entrar a facer actividades como máis de concentración, máis tranquilas, vale? Bueno, isto, para min, acompañar desta maneira e estar desta maneira cos nenos foi un aprendizaxe bestial. Para estar con estes nenos e estas nenas desta maneira hai que facer moito traballo persoal, hai que ser moi capaz de estar presente, disponible, aí todo o tempo, para acompañar adecuadamente os nenos. Para, por exemplo, cando están ante un conflicto, actuar ou intervir só se é preciso e necesario, vale? Outro referente, as escolas de Reggio Emilia, que o Martinet era moi regio, vale? Reggio fala do espazo como tercer mestre, porque nas escolas de Reggio Emilia, nas aulas, hai 2 mestres. O terceiro é o espazo. Imaginade a importancia que lle dan ao espazo, non? Despois, o tema da beleza estética, son espazos super bonitos, super cuidados, e despois o tema das provocacións, de colocar aí pois materiais, instalacións, o que sexa, para provocar aos nenos e as nenas. De feito, en Reggio hai uns centros que chaman Remida, que está cheo de excedentes de fábricas que levan aí estes materiais para que os mestres e as mestras das escolas de Reggio poidan utilizalos. Iso sería genial que houbera aquí algo parecido. Porque moitas veces precisamos, eu preciso de moito material non estructurado, xa veredes despois en fotografías como utilizo, claro, pois teño que buscarme a vida a través das familias, vou buscarme moito a vida. María Montessori, por suposto, tamén é outro referente. María Montessori, pois, polos seus materiais, que ten moitísimos materiais, e, por exemplo, a mí nas mates, que son unha friki dos materiais matemáticos, pois, claro, ten moitísimos materiais super interesantes. Hai outras cousas que non me resoan tanto, ¿no? Porque, claro, non me caso, é o de sempre, ¿no? Como que bebes un pouco de moitas fontes, pero que ao 100% non vibras con nada, ¿no? Pero está ben como beber de diferentes fontes. Esta frase de María Montessori, pues me parece súper, bueno, lo más. A inteligencia dos nenos e as nenas está nas súas mans. Polines, que máis claro xa, non? É como que moitas veces o que facemos é intentar transmitir aspectos moi abstractos aos nenos e as nenas, porque as matemáticas non deixan de ser moi abstractas, conceptos como, por exemplo, o tempo, ¿no? Os aspectos temporais, que son super abstractos, e o facemos, pois eso, ás veces a través de fichas, ¿no? A través de cousas que son abstracción tamén. Entón, super importante, a través das mans, que os nenos e as nenas, a través de material concreto, podan, pouco a pouco, a través dos anos e da manipulación, chegar ao pensamento abstracto, vale? Non podemos traballar ou dicir que os nenos precisan, ¿no? Traballar coas mans, que precisan o concreto para chegar ao abstracto, e traballar coa abstracción. Non ten ningún sentido, ¿no? Outra cousa que María Montessori, bueno, María Montessori sería para falar aquí, pois, de toda a tarde, pero outro aspecto que María Montessori fala, que considero que é super importante, é o tema dos períodos sensibles, ¿no? Que fala como de que os nenos e as nenas pasan por momentos de especial interés en algún aspecto concreto. É importante como estar super atenta a eses intereses para darlle resposta nese momento, porque senón ese interés pasa. E hai que aproveitalo, non? Entón, estar moi atento a que cousas lles interesan aos nenos, a dar permiso aos nenos e as nenas para que fagan as súas demandas, e para que transformen os espazos, para que a través de esa escoita, que é importante que nos fagamos como adultos, poidamos ir facendo transformacións nos espazos, incluendo o material diverso que responda a esas necesidades que
eles van tendo, non? Porque non pode ser que o espazo sexa sempre igual, que sempre estean durante todo o curso os mesmos materiais. Hai que ir como variando en función destes intereses, vale? Tamén fala, por exemplo, entre outras cosas, tamén de poñer límites ao xogo dos nenos e as nenas. Non poñer o material tirado no chan, senón poñer en riba de pues, unha estructura concreta, pode ser unha caixa, unha alfombra, vale? Algo que delimite a orden e o espazo de xogo. Que respecto a Rebecca Will, que agora tamén me lembro desto, que está relacionado con isto, o tema de liberdade e límites. É importantísimo, importantísimo, bueno, para mí, como a miña palabra, como vos dicía ao comezo, a liberdade. Pero a liberdade ten que ser cuns límites concretos, porque senón o que se dá é, non sei se a palabra sería libertinaxe, pero é o caos. Os nenos precisan liberdade, pero con uns límites concretos. Necesitan límites, pero con liberdade. Son como as dúas. Non hai liberdade se non hai límites, e non hai límites se non hai liberdade, porque se hai límites, pero non hai liberdade, o que estamos a facer é poñer normas, que son cousas que veñen de fora. En cambio, os límites o que nos falan é de poñer claridade a esa estructura, ou a ese xogo, a esa proposta que estamos a facer. Vale? Super importante o tema dos límites. E non teñen que ser límites, hai pouco, tampouco son tantos límites, pero, por exemplo, o respecto polo outro, ¿no? Pola outra persoa, polo outro compañeiro, polas outras persoas e o respecto polo material básico. Esos límites están sempre presentes. Outro referente para min é Bernard Couturier, que ten este libro que é super interesante, Simbiología del Movimiento, que é un libro moi crítico co sistema educativo convencional, moi crítico, moi cañero este libro. É super interesante porque fala da importancia fundamental do prazer. O prazer, esta palabra que está como bastante, ¿no? Unha palabra así como, bueno, non sei se ten que ver coa religión católica ou con que, pero que está como un pouco vetada, non? Pois o prazer é fundamental na escola. O prazer é fundamental para os nenos e as nenas. E o prazer se dá pois, a través do movimento libre, do xogo. Aí, sobre todo, hai moito prazer nos nenos e as nenas. E Bernard Couturier, na súa práctica psicomotriz, que é super interesante, que no Martínez tive a oportunidade de traballar así, cos nenos, a práctica psicomotriz, o que fai é realmente como os ambientes de libre circulación, é xerar un escenario no que os nenos e as nenas se moven con liberdade, vale? Entón, eu son o adulto que coloco eses materiais, xero ese escenario, pero os nenos aí pois se moven con liberdade. Hai un ritual de entrada, despois está a sesión, despois hai unha parte de representación e un ritual de saída, vale? Pero é super interesante isto que fala el do prazer, quero facer como moito fincapé aquí. Tamén fala de que como se castra o prazer na escola, aparece o síntoma, que é ese síntoma que aparece moitas veces nos nenos que precisan moito movimento e non se poden mover. Hai nenos que igual pois o poden levar máis ou menos ben, hai outros nenos que aparece un síntoma. Entón, pois, bueno, os nenos, non vou entrar moito nisto porque non quero ser polémica, pero moitos nenos e nenas super sobrediagnosticados, hai un sobrediagnóstico de TDAH, de hiperactividade, de todo isto, non? É preciso dar resposta ás necesidades auténticas dos nenos e das nenas, e moitas veces, pois, non lles damos resposta, vale? Outro referente para mí é Bert Hellinger, a pedagogía sistémica. Bert Hellinger, non sei se o coñecedes polo tema das constelacións familiares, que é un traballo como un pouco así espiritual, non sei se decirlo, incluso un pouco máxico, pero o tema da pedagogía sistémica é un pouco esta aplicación das constelacións, pero a pedagogía, non? E o que se fan son pequenos movimentos. Hai aspectos moi interesantes da pedagogía sistémica, hai aspectos cos que todo non comparto, pero, por exemplo, o tema que os falaba do permiso, para mí é fundamental. Eu estive en escolas, por exemplo, na escola que estive antes desta que estou agora, onde non había permiso, onde eu non tiña permiso para facer, non? O que penso que teño que facer cos nenos e coas nenas. E isto, evidentemente, ten implicacións no sistema, porque todos nos movemos nun sistema. E unha frase, por exemplo, moi interesante da pedagogía sistémica di cada un no seu lugar para poder educar. Porque é importante ter en conta isto, porque cando intentamos ocupar un lugar que non nos corresponde, aparecen moitos problemas. Un deles, por exemplo, que ás veces nos gusta aos mestres ocupar é o lugar de mamá.
no caso das mulleres, supoño que de papá no caso dos homes, non? É como eses nenos que o pasan mal ou eses nenos que teñen un sistema familiar complicado, non? E imos nós a intentar ocupar o lugar da nai, non? E a salvar eses nenos e esas nenas, non? É un grave error. Non podemos nunca intentar ocupar o lugar dunha nai ou dun pai. Entón, é como aceptar, non? A familia que ten ese neno e esa nena e facer unha mirada de aceptación profunda cando miramos ese neno a ese sistema, ou esa nena, a ese sistema familiar que ten detrás del, non? Que o que, para ben ou para mal, é o seu sistema. É honrar, non? O que sí, o que hai e o que é. Outra cosa, por exemplo, super interesante da pedagogía e sistema e que a mí me fai vibrar, porque penso que ten moita razón, é que unha das cousas máis importantes que podemos ofrecer como mestras, neste caso, aos nenos e ás nenas é transmitir a alegría de vivir. Eso me parece, aí vibro moito porque creo que cando mostramos eso, a alegría de vivir aos nenos e ás nenas, os nenos e as nenas o reciben porque eles están aí a tope. Están conectados á vida. Pero vamos, de feito, eles nos conectan á vida, non? Bueno, outro referente tamén é, por suposto, a miña segunda filla, é Quart Crescent, que foi un proxecto no que foi ela cando tiña 2 anos, e mostroume unha cousa que eu non tiña tan clara, porque Quart Crescent era un proxecto precioso, con poucos nenos, 10 nenos, non era un proxecto como Martinet, con espazos increíbles, con materiais alucinantes, era moito máis modesto nese sentido, pero tiña un acompañamento bestial. Unhas persoas que estaban acompañando aí, super traballadas a nivel persoal, con terapia gestal, bueno, con un traballo moi profundo e o acompañamento era exquisito. Entón, eu aprendín, tiven claro a partir de aquí, que o recurso máis importante sempre son os nós. Que podemos ter espazos moi bonitos, materiais increíbles, pero o máis importante é o noso acompañamento. E para iso, por iso é preciso facer traballo persoal, vale? E cando digo traballo persoal, quero decir conectar, non? Por exemplo, cando tes un neno, eu teño 23, imaginade, teño aí de todo, diversidade a tope. Entón, cando hai un neno que te move, especialmente, ¿no? que te move as entrañas, que te aparece a rabia, ¿no? Pois conectar con iso, darte conta que teu, que é unha cosa túa, bueno, respirar e ser capaz de estar presente de maneira respetuosa, ter unha mirada respetuosa cara a ese neno. Pois dende aí, pois calquera cousa, porque os nenos e as nenas nos removen moitas cousas. O movimento dos nenos e das nenas, eu sei de xente que chegaba ao Martinet, xente, por exemplo, imaginade, mestres que se poñían enfermos. Entón, viña un sustituto ou unha sustituta, había alguna que entendía o que pasaba aí, pero había outros que non, que lle removía moitísimo de súpeto ver como todos os nenos e as nenas se movían por todos os espazos. Bueno, pois, todo isto move moitas cousas que teñen que ver coa nosa infancia, o noso sistema familiar, e todo iso é importante traballar. Na pedagogía sistémica, eu fixen un curso en Barcelona e despois acabei aquí en Santiago. O primeiro curso é traballo persoal, é ir ao teu sistema e traballar. A túa relación co teu pai, a túa relación coa túa nai, iso é fundamental. Despois, nada, pedagogía Waldorf, outros proxectos de educación libre como el Roura, la Melica ou la Caseta, escolas públicas de Barcelona que traballan por ambientes e espazos de libre circulación como Congrés Indians ou Sant Cans, proxectos cos que colaborei en formación aquí en Galicia que me inspiran, de verdade, que me fan soñar como un CEIP Heroínas de Sálvora, en Ribeira, o proxecto privado Gándara, hai Gátara que está en Gondomar, onde, por exemplo, fixen formación continuos do proxecto da vida de Madrid, Arnos Ter, Beatriz Trueba, Marcano, Eike Freire, Alfredo Duelos, Sec Mimosi, o Yoga para Nenos, e tantos outros referentes, ademais, por suposto, das mulleres amigas coas que compartín grupos de traballo de educación activa e viva en Vigo e en Santes, en Redondela. Dous delas son as que me animaron a participar nestas jornadas, que son Bego e Bea, que dende aquí,
la unitaria escola pulsada de Vilaboa, que dende aquí saludo, e, bueno, que as leo aquí, porque de verdade é unha cousa que me foi super ben traballar en grupos de traballo, compartir con xente coa que vibras e coa que pensas aí parecido, non? Entón, agora, quería compartir un vídeo, o vídeo número 2, que espero que se vexa mellor que outro, porque, bueno, é bastante un poquinho máis largo. Este é un vídeo é unha proposta que fixen durante o confinamento, bueno, durante cando non houbo clases presenciais, unha proposta que fixen aos nenos, que o que se trataba era de pintar e bailar unha música, vale? Entón, estamos na miña casa, nun espazo que temos dunha yurta, e está a miña filla facendo esta proposta para un pouco servir de inspiración aos nenos e ás nenas, vale? E despois faré a lectura destas palabras que teñen relación tamén con isto. Hola. La propuesta que os traigo hoy y ahora es la de pintar y bailar al ritmo de una música. Se trata de que escojáis una música que os guste y la bailéis y al mismo tiempo la pintéis. ¿Cómo se puede pintar o dibujar una música? Vamos a ver cómo lo hace Lua.
Bueno, un pouco tamén quería compartir este vídeo, aparte de para, pues, de alguna maneira, falar da importancia de facer propostas aos nenos e ás nenas para conectar co corpo, e máis nos tempos que corren actualmente. Super importante ter en conta que os nenos e as nenas non só teñen un cerebro e teñen unha parte cognitiva, senón que son unha globalidade, non? Que ten cerebro, parte cognitiva, corpo e a parte emocional, non? E aquí eu creo que están as tres moi ben representadas, non? Como un traballo de a relación que hai entre trazo, espazo físico e movimento, e tamén unha proposta para valorar o trazo sen suizo, valorando o trazo de todo de calquera neno e nena, porque esta proposta se pode facer así, de forma individual, ou se pode facer grupal, no que pois, o papel é como un escenario e van entrando nenos, ¿no? Pouco a pouco poden entrar de 2 en 2, de 5 en 5, depende de como se xa tamén o papel, ¿no? E ao final tes un resultado que é un resultado único, porque só se pode dar con eses nenos e esas nenas que están aí, ¿no? E valorar ese traballo conxunto, valorando eso, sen suizo, porque o tema este de sen suizo é outra palabra súper importante en educación, que estamos moi habituados a colocar todo en caixóns, ¿no? Non permitir que os nenos sexan como son, ¿no? Isto fala tamén Bernara Couturier, ¿no? Permitir que os nenos e as nenas sexan como son, e valorando o que hai, non tanto mirando o que non hai, ¿no? Que moitas veces nos quedamos en eso, en o que non hai. Sempre todos os nenos e as nenas teñen cousas boísimas, teñen habilidades, teñen linguaxes que controlan máis, non? Que son máis, bueno, que son máis bons ou que teñen máis facilidade. Despois, todo o tema de conciencia corporal, a creatividade, importantísima tamén a creatividade, el deixarse levar, el deixar sentir, confiar nun mesmo, ¿no? E logo, pues eso, o tema de relación con el me parece súper importante. Bueno, vou a facer simplemente unha lectura destas palabras porque cando de alguna maneira queremos deseñar espazos, non se trata de facer espazos bonitos, non é iso, hai que facer toda unha reflexión antes. Eu non podo deseñar espazos se non sei cales son as necesidades e as características desas idades, non? Se teño nenos de 3 a 6, pois nenos de 3 a 6, se teño nenos de 3, pues, ¿no? Concretar cales son esas necesidades. Hai que facer toda unha reflexión de todos estes aspectos e máis, non? Que imaxe teño eu de neno? Teño unha imaxe de un neno que necesita que eu lle ensine ou teño unha imaxe de un neno que é capaz, que é autónomo? Teño que como reflexionar e clarificar moi ben eso. Cal é a miña imaxe de unha escola? Que é unha escola? Un espazo onde os nenos veñen a aprender? É un espazo, un lugar de encontro? Que é, non? Para min a escola. Bueno, pois estas palabras están sempre detrás o traballo por ambientes de libre circulación ou de libre elección, educación activa e viva, cultura de infancia, aprendizaxe de dentro cara fora, activo e vivencial, acompañamento emocional, confianza nos nenos e as nenas, que isto tamén é super importante e os nenos e as nenas o perciben totalmente cando realmente confías en eles. Presenza do adulto que acompaña, ambientes preparados en función das necesidades dos nenos e as nenas, autonomía e exploración, materiais, espazos e microespazos, elección e toma de decisións, liberdade e límites, respecto, pertenza e vínculo, creatividade, actividade espontánea, movimento e xogo libre, autorregulación, manipulación e experimentación, contacto coa natureza, benestar, prazer e desexo, tempos e ritmos tranquilos e reflexión. Vale? Bueno, entón agora vou a comezar a través de imaxes a mostrarvos este traballo de transformación que fixen en unha escola onde estou agora mesmo. E como vos dicía, este é o cuarto curso que estou aquí, ¿no? Espazo como mestre, posibilidades que ofrece, espazos de libre circulación e, bueno, vais a ver imaxes sobre o proceso de transformación. Primeiro, que espazo me atopo eu, non? Pois, bueno, unha escola pois, dos anos 70, principio dos anos 70, creo que agora vai a facer o curso que ven 50 anos.
bueno, unha escola bella, pois coas paredes verdes e blancas, co chan horrible, coas fiestras de orixe, bueno, parece mentira que un espazo así, a verdade, se poida transformar en algo máis ou menos amable, estético, vale? Que vou vos a mostrar a transformación pois eso, a través de poucos recursos, dos recursos que podedes ter calquera de vos. O digo porque ás veces, non? Como se un ve, por exemplo, os espazos do Martinete como imposible, porque eu non podo ter ese presuposto, porque, bueno, porque non podo, porque é imposible, non? Sempre se pode transformar algo, sempre se poden facer cousas, vale? É importante, eu o que quero é que quede claro que se poden facer, non tiven máis cousas que calquera outra persoa, que sempre se poden facer cambios, serán, pois, se axustarán máis a idea que a mí me gustaría ou menos, pero sempre podo camiñar cara a eso, cara a poder xerar espazos, escenario, no que os nenos e as nenas podan actuar con liberdade, porque unha das cousas que hai que ter claro, o que é importante ter claro, é que se fago espazos para que os nenos e os nenos e as nenas se movan neses espazos, ten que haber moitos momentos de liberdade, de actuación neses espazos de forma libre. Non o podo ter como un escenario no que fago propostas moi concretas, en liberdade, quero dicir, isto é para que os nenos e as nenas xeren actividade espontánea. Ese é o máximo obxectivo de a creación destos espazos. Vale, para facer estas primeiras transformacións, pois o primeiro que pensei pois, é que tipo de necesidades teñen os nenos e as nenas de 6, 7 anos, vale? Concretar o que vos dicía, ¿no? A miña idea de infancia, un espazo ben deseñado ten implicacións no estado emocional, no benestar e a neurociencia, aínda que non o día a neurociencia non o sabemos, porque acompañamos de nos e nenas desde hai tempo, pois sabemos que incide directamente na aprendizaxe, igual que estar nun contexto, por exemplo, na túa casa, se estás nunha casa que estás cómoda, que ten unha estética que te gusta, o espazo onde estás, te xera benestar. Se en cambio estás en un espazo pois que estás aí provisional, non? Que non te gusta, pois non estás igual de ben, non? Pois o mesmo a escola. Non se trata de facer espazos que sexan como unha casa, pois sí que se trata de facer espazos onde un se sinta ben, que sean espazos coidados, onde os materiais estean moi ben pensados, onde se note que hai amor, que hai coidado, non? E, bueno, por suposto, reflexionar de como será este acompañamento, ¿no? Nestes espazos. Espazos nos que podamos movernos en liberdade, é dicir, que non haxa todo cheo de mesas e cadeiras, porque aí non nos poderemos mover, e espazos para o descubrimento, para a autonomía e para a aprendizaxe, vale? Bueno, primeiro vou vos a ler como así como uns adxectivos que me parecen como importantes detrás desta mirada de infancia, ¿no? Capaz, autónomo, curioso, inquieto, cando digo inquieto, inquieta tamén, activo, perfecto, atrevido, individual e único, feliz, espontáneo, explorador, ¿vale? Esta é a visión que hai detrás desta transformación. Bueno, o primeiro que fixen simplemente foi como facer pequenos microespazos, ¿no? Como facer territorios que foran, de alguna maneira, funcionaran, hubiera claridade neses espazos, por exemplo, este que se ve aquí, é o espazo matemático, ¿no? No seu inicio, antes de que comezaran os nenos no primeiro curso. Isto vai a ir evolucionando pouco a pouco. Pero aquí, pois, está claro que estes son os materiais que hai e este é como o espazo onde os nenos e as nenas poden utilizar este material, ¿vale? Este de aquí é outro espazo, que no comezo pois, é moi putrillo, pero que pouco a pouco pois, foi tamén mellorando. Aquí hai outro espazo, bueno, definindo, ¿no? Este é o espazo lingüístico, aquí pois, inicia o espazo artístico, e isto sería como un pouco pois, quitar todo aquilo que estaba nas paredes, que sobreestimulaba, que daba como a idea de ruido, ¿no? Porque é importante, pois, iso que haxa como espacios neutros, sen tanta información. E aquí no medio quería poñer, que despois se puxe, o espazo da asamblea, porque en primaria, en infantil, tamén é importante que haxa pequenos espazos de asamblea, pero xa en primaria eu creo que cobra máis importancia, ¿no? O tema do grupo, os nenos de infantil, pois, están máis no seu, ¿no? Os nenos de primaria comezan a poder
abrirse a outro, comecen a poder abrirse a outro. En primeiro e segundo ainda lles custa bastante, pero creo que xa se pode facer un traballo. E aquí nada, pois as primeiras semanas de clase, pois os nenos manipulando o material de maneira libre. Este era como un microespazo de xogo libre, de composicións, vale? De construcións tamén. Y bueno, este es el espacio lingüístico y se ve al final lo artístico un pouco como para que vexades que cada neno está aí no espazo que quere, ¿no? Traballando. E este é o espazo de asamblea, ¿vale? Que onde nos reunimos todas as mañás, nada máis chegar, facemos asamblea e despois do patio volvemos a hacer unha asamblea. Bueno, como celebramos os aniversarios, que facemos os rituales de Montessori. E nada, o espazo de asamblea tamén nos sirve a veces para poñer propostas e tal. Bueno, isto é en sus inicios. Pouco a pouco, o que vou facendo é conquistar os espazos que están fora da aula, porque tiñamos un hall que non había nada e que ninguén utilizaba para nada e, pois, pensei que, claro, que sacar, ¿no?, os espazos fora da aula permite, pois, ter máis espazos ou telos de forma máis complexa, máis rica, ¿no? Entón, esta é a entrada á aula, o hall que vos dicía, e aquí o que fixen foi comezar a crear un espazo de xogo libre chamado espazo de minimundos, vale? E aquí na parede, pois, comecei a facer pequenas documentacións, que é algo tamén moi de Reggio, que simplemente o que se trata é de recoller a través de fotografías e escritos algunhas actividades, algunhas propostas que fago cos nenos, recollendo aqueles aspectos que de alguna maneira quero facer fincapé, porque considero que son importantes, como todo o tempo estou dicindo, o tema do xogo libre, do movimento, vale? Unha mesa de estación, tipo Sir Waldorf, unha pizarra que se pode escribir, pintar polos dous lados e que me permite, pois, pintar e ver o que hai, ¿no?, diante meu. E, bueno, o espazo de minimundos crecendo pouco a pouco. Vedes que hai moito material non estruturado, punchas, pedras, chapas, vale? De todo. E vedes que é un espazo bastante grande que se pode aproveitar. Este é un restaurante Rigi que fixeron varias nenas. Agora me gustaría mostrar un vídeo que trouxen, bueno, que vai a compartir Carlos, no que hai dúas nenas que falan sobre a súa construcción de restaurante Rigi. E quero que vos fixedes en todos os detalles nos que falan, ¿vale? Porque o xogo de minimundos bueno, permite traballar moitísimos aspectos lingüísticos, evidentemente porque os nenos xeran símbolos continuamente, porque están, por exemplo, un cono destes, pois pode servir como base para un edificio, pero ao mesmo tempo pode ser unha personaxe que se move, ou pode ser un avión, ou pode ser calquera cousa que se les ocurra, non? Hai moita escritura espontánea, vedes aquí que sae o restaurante de Rigi, pero eles fan as súas propias normas, o que se pode tocar, o que non se pode tocar, o que se pode transformar, o que non. Xeran historias orais, pero tamén historias escritas, moitas veces. Hai moitísimo linguaxe, pero tamén hai matemáticas, hai moita lógica matemática, hai moita manipulación de moitos materiais con diferentes pesos, diferentes texturas, diferentes tamaños. Despois hai, de forma espontánea tamén, saen aspectos matemáticos como simetrías, como seriaciones, con patrones que se van repetindo, moitísimas matemáticas. Mirade, ¿no?, a xeometría que hai na construcción dos nenos e as nenas. Despois, moitas veces, debuxan estas construccións, o debuxo destas construccións non é nada fácil, porque fan perspectiva, bueno, poden debuxalo dende diferentes perspectivas ou aplican a parte gráfica, ¿no? E despois hai mogollón de aspectos a nivel de socialización, de chegar a acordos, de resolver conflictos, de poñerse de acordo, bueno, moitísimas cousas.
Imos a ver o vídeo, atentos a todo o que nos explican estas nenas. Aquí hay una piscina para verano y bañarse. A entrada a peatones de parking. Sí, parking con entrada. Aquí está cocina, que estos son los platos. Aquí agarramos con cucharón. Después aquí está cocina para sentar. Y por aquí guardan a comida toda. É como unha despensa? Sí. Aquí as mesas e máis mesas. Estas mesas son para pequeños, as pequeñitas. As que son as pequenas. As pequenas. E as Tamén grandes. poden ser as grandes. Aquí é unha zona onde hai arca da vella e hai mesas. As mesas. Por aquí está a sala do río. Para bailar e... Non me interrumpa. A sala do río para bailar. Aquí e despois aquí están máis mesas e aquí está o baño. Ese é o lavabo que se está caendo. E aquí están como para comer e a la vez para estar relax. O lavabo, a bañeira e aí atrás o váter. Este é como un puff. E arriba xa está a vivenda. Donde vivimos nosotras. Aquí guardan todo o diñeiro. Mi E madriña. estas son as máis especiais. Despois, Aquí estamos nosotras, que esta... No, esta soy yo, que me falta el pelito. Pero se supone. Esta es Faya. Y esta es Irene. que Irene non grabou porque, o sea, axudou, pero non moito, e ela non sabía, non sabe moito do restaurante porque estes días está facendo a piroflexia con Diego. Bueno. Y aquí... Ahora esto, aquí, Una sala de xogos xogos, que estos son as... para jugar a la bolera. A bolera. Este é como estos que xira, un tobogán. Por aquí é para facer construccións. Y aquí una cama elástica. Aquí tenemos el salón. Libros y más libros. E hai unha cousa que pode engañar. Y aquí están los sofás, la tele y tenemos los E teles. agora digo eu. Aquí guardamos moitas teles, diferentes teles para cambiar de canal. Por exemplo, se queren ver isto que é de manualidade, fan como cambian de Pero, canal señora- comando e o ponemos aquí a tele. Ah, y Hai aquí teles grandes, está el pequenas. mando. A ver, ¿qué puedo? Ahí el mando. Está genial. Y xa vamos a abrir o restaurante porque tenemos que hacer un cartel de haberte explicado. Porque xa está Y todo la preparado. más sorpresa es que está la Torre Eiffel encima de nuestro restaurante. Y pues ya está. A ver si viene gente. Pues moitas grazas, chicas. Vale. Bueno, esta é a documentación que antes se vía, pero se vía dende máis lonxe, se chama Historias Proxectadas.
Simplemente pois eran diferentes propostas que fixemos de crear historias con sombras chinas e creo que os retroproxectores, sí. Entón, máis que nada, pois iso, creo que é importante e, sobre todo, creo que é máis importante cando se traballa desta maneira, que moitas cousas non son visibles porque non queda recollida unha ficha, ¿no? Na que, pois, mira, pois, fixemos isto, ¿no? Pois, de alguna maneira, queda recollido o que se vai facendo e tamén se dá visibilidade a aspectos que moitas veces pois, non se inclúen na escola, ¿no? Non se teñen tan en conta como pois, o tema do xogo, ¿no? Que estou todo o tempo reivindicando. Entón, creo, ademais de que creo de que permite moito investigar, como poñerse á altura do neno e da nena, porque hai que facer moitas fotos, ¿no? E que está como moi atenta ao que fan os nenos e as nenas, é unha maneira de reflexionar de maneira profunda sobre o que fan. De feito, eu me dou conta de que, aínda que non faga moitas documentacións, porque non me dá a vida, a verdade, sí que o feito de poñerme a facer fotos, de poñerme á altura dos nenos, a interesarme por aquelas cosas que fan, porque teño moitísimas fotos, fago moitas fotos do que fan os nenos e as nenas, me fai profundizar en eso que están facendo, en eso que levan entre mans. E os nenos e as nenas tamén se dan conta de que eso que fan, de alguna maneira, a ti, como adulto, te interesa, non? Bueno, despois de pasar este primeiro tempo, de chegar á escola e comezar a facer estas transformacións, pois pouco a pouco os espazos van madurando, ¿no? Porque pasa o tempo, tamén consigues pois, certos materiais, consigues a complicidade de familias que tamén te axudan, e, bueno, pouco a pouco, pois, listos, van facéndose máis ricos, ¿no? Os espazos. Entón, o que vou vos a mostrar agora son o curso pasado, os espazos que tiña dentro da aula e os espazos que tiña fora, vale? Dentro da aula tiña o espazo científico, o espazo matemático, o espazo artístico e a asamblea. Toda esta parte de aquí era o espazo científico e aquí os nenos no ordenador pues, podían buscar información sobre calquera tema que lles interesara, pero despois pues, había pues, moito material, ¿no? Como microscopios, lupas, insectos, mostras para mirar, tarxetas tipo Montessori, propostas concretas en bandexas, libros, ¿vale? Bueno, pues aquí libremente os nenos e as nenas que querían ver a este espazo pues, tiñan a posibilidade de facer pues, diferentes cousas. Despois o espazo matemático, ¿no? Pois o mesmo, con diferentes materiais que os nenos en libre circulación poden utilizar. Xeralmente o material que precisa dunha explicación, porque hai materiais que non precisan de ninguna explicación, pero sí que hai materiais que son máis concretos, máis estructurados e que precisan, pois iso, de que de alguna maneira explicamos para que sirve ese material, ¿no? Pois sempre o presento na asamblea. Antes de colocalo no moble do espazo matemático, o presento na asamblea e despois o deixo aí para que en libre circulación o collan. E xeralmente sempre o material como máis demandado, porque sempre que o presentas é como que teñen como moita curiosidade, ¿no? En libre circulación o collen. O tema do Lego, que o curso pasado pues, foi a bomba, estiveron aí a tope. Pero tamén, pois, nada, laberintos, que comezamos a traballar e continuamos este curso, fixeron cada familia creou un laberinto, despois estaban disponibles no espazo matemático, ¿no? O espazo artístico, que colocamos esta estructura para que os nenos e as nenas pintaran, é unha estructura para que os nenos e as nenas pinten libremente, sen xuízo, é dicir, que cando alguén está aí pintando, ninguén ten que facer ningún comentario de que bonito, que feo, que colores, que non sei que cores utilizas, ningún comentario, é como un espazo de expresión libre. Está como inspirado, que non é o 100% como tería que ser, ou con as limitacións do espazo, sobre todo espaciais. O traballo de Art Roster, que ten un traballo que se chama Educación Creadora, que os que se trata basicamente de isto, ¿no? Que os nenos traballa con grupos de edades diversos, de nenos ata xente pues, moi maior, vale? Os ten aí mesturados e o que se trata pues, de un espazo de crear, o sea, de pintar libremente, sen xuizo, sen con ningún comentario. De feito, as pinturas, cando se rematan,
se gardan, vale? Cando se rematan, a veces se sacan para que se sequen noutro sitio, ou a veces se deixan aí ata o día seguinte e despois se recollen. Non son pinturas para expoñer, para mostrar, son pinturas para expresarse, vale? Tamén, pois, no espazo artístico tamén hai posibilidade de facer barro, de facer mandalas de lá, hai montones de materiais de follas, de cores, de cartulinas, de cartón, hai a posibilidade de coser, hai como moitas posibilidades, vale? O espazo da asamblea sempre o utilizamos tamén para os aspectos de un evento. Isto, por exemplo, é unha cousa que se chama dapo, que é un trapo que os nenos van xirando, que tens que ter certa habilidade para poder xiralo que de voltas ben, pero tamén utilizamos para aqueles materiais matemáticos que ocupan moito espazo e que non nos caben na mesa de un espazo matemático, pois o colocamos no espazo da asamblea, vale? Ten como estes usos. E, bueno, no espazo da asamblea facemos moitas cousas, desde todos os días, pois nada, saudarnos, vernos, todos os nenos e as nenas prácticamente cada día, bueno, todos os días, todos non, pero cada día hai nenos e nenas que queren compartir algo. Libros que teñen algún material que queren incorporar e compartir cos outros nenos e nenas na aula e nos diferentes espazos. Cousas que lles pasou, non? Un espazo de compartir, nada máis chegar. Pero tamén pode ser un espazo no que facemos, pois, iso, presentamos materiais, facemos experimentos, facemos unha cuestión de grupo, non? Que facemos un experimento para que o vexan todos os nenos e as nenas. Que máis podemos facer? Podemos falar de conflitos que hai, que temos que falar e chegar a acordos. Bueno, son como cuestións grupais, cando precisamos facer alguna cosa grupal, o facemos a través da asamblea. Tamén unha cosa que facemos moito, xa que traballo a lectoescritura, pois de a nivel, desde o constructivismo, poderíamos decir, un constructivismo social, pois o tema da lectoescritura é unha cousa como moi social, non? Para que escribo? Sempre escribo cunha intención. Pois escribo un conto para despois lelo en asamblea e compartilo cos meus compañeros e compañeiras, non? Ou escribo unha mensaxe para despois guardala no caixón da mensaxe do meu amigo ou a miña amiga e que o poida ler e leválo para casa, non? Sempre con unha función, pois iso, de compartir, non? Cos demais. Diferentes momentos, está unha presentación dun material, que este material a caixa de transformación, non? Que entra por aquí un bloque lóxico, aquí hai unha característica que se transforma, unha cualidade, e aquí pois ten que sair outro bloque lóxico transformado, non? Pois, como isto, pois materiais diferentes, o tabuleiro de multiplicación Montessori, o tabuleiro Waldorf, cousas que imos presentando e que despois os nenos e as nenas van saindo para saber do seu uso, non? Isto é unha cousa que facíamos, que agora non o podemos facer polo tema do COVID, que xa non circula libremente este curso, despois o explico. O que facíamos era recoller unha táboa, pois cantos días ían a cada espazo, non? Porque na táboa que tiñan, pois imaginade, luns, por exemplo, eu fun ao espazo matemático ou espazo artístico. Apunto unha cruz nos dous sitios, non? E despois, cando pasa o trimestre, contabilizamos pois cantas veces fou, non cantos días, cantas veces fou ao espazo matemático, cantas veces fou ao espazo lingüístico. E despois de representarlo, primeiro o representamos así e despois o representamos ao revés, depende, vale? Pero que haxa como unha parte gráfica e unha parte máis manipulativa e visual, vale? Bueno, este é outro material que tamén podemos decir matemático e Montessori. É un material que é de infantil, a escalera marrón, a torre rosa e os listóns vermellos, pero que estes nenos, por exemplo, non utilizaron en infantil, por tanto, poden utilizar en primeiro e segundo, e, ademais, estes materiais permiten facer relacións entre eles, facer construcións complexas como estas, na que hai ordenación, pero de varios materiais a ver, é superinteresante. De feito, aquí están os tres. Están a torre rosa, os listóns vermellos e aquí a escaleira marrón. Estes nenos estiveron moito tempo para intentar construir e que quedara quieta esta construcción. É superinteresante tamén ver como os nenos e as nenas que son maiores, non? Como estes, quero dicir, xa non son de 3, 4, 5 anos,
son un poquinho maiores, pois como establecen relacións entre este material e o material de base 10, que é un material que utilizamos moito en matemáticas para ter claro o sistema numérico decimal. De feito, a peza máis grande, que é esta de aquí, da Torre Rosa, é exactamente igual que a unidade de millar do material de base 10. E son cousas que eles descubren, non que un día explico eu, sino que un día din, mira, é igual exactamente esta peza que a peza, ¿no?, da unidade de millar do material de base 10. Ou esta de aquí, da escaleira marrón, é exactamente igual que dúas unidades de millar, vale? E todas estas relaciones super interesantes que as vexan. Poden coller calquera destas pezas e poñer ao lado o material de base 10, decenas, centenas, e intentar averiguar a que cantidade corresponde, vale? Esta imaxe me parece super interesante tamén para, de alguna maneira, ilustrar a necesidade de que os espazos recollan a diferentes perspectivas, diferentes posturas corporais, diferentes alturas, vale? É importante que de todo o espazo haxa esa posibilidade. Podo estar tumbada nesta estructura, podo estar no chan, traballando nunha alfombra, podo estar nun taburete, podo estar nunha cadeira, podo estar de moitas maneiras, vale? Porque unha cousa que creo que é importante nos espazos é incluir a diversidade de materiais, diversidades de posturas corporais, diversidades de agrupamentos, porque a diversidade se atende dende a diversidade. Non podemos dicir eu atendo a diversidade con todos os nenos e nenas facendo o mesmo ao mesmo tempo, porque iso, para mí, non ten nada que ver con atender a diversidade. A diversidade se atende coa diversidade de propostas, de materiais, se traballo con follas blancas, follas negras, follas grandes, follas pequeñas, follas partidas pola mitade, follas en rectángulo, en un cuadrado, en círculo, vale? Eso é atender a diversidade. Bueno, materiais que están fora que poden entrar dentro, vale? E isto é un pouco unha foto para ver como o cambio, ¿no? Sen grandes inversións, simplemente, pois, nada, teniendo traballo, esforzo, reflexión, moita reflexión. Espazos fora da aula. Que espazos tiña eu fora da aula durante o curso pasado? Pois o espazo lingüístico, o espazo de construcións e a aula de minimundos, que durante o curso pasado tivemos a gran sorte de que tiñamos unha aula a nosa disposición para primeiro e segundo e construímos unha aula de minimundos, que era unha aula chea de estruturas e materiais para xogo libre. Foi increíble porque, ademais de poder utilizarla os nenos de primeiro e segundo, na escola hai unha estrutura, este curso non, por tema do COVID, pero desde hai 3 cursos, creo, ou 2, hai unha estrutura que é a estrutura de talleres, obradoiros, que o que se fa durante hora e media aproximadamente, todos os nenos da escola mesturados, vale, en grupos de 25 nenos, dende 3 anos ata 12, o sea, dende P3, dende 3 anos ata sexto de primaria, están mesturados e van pasando cada semana por diferentes obradoiros. Pues había un obradoiro que era xogo libre na aula de minimundos. Para nós foi como moi importante dar a posibilidade a todos os nenos, incluso os de sexto de primaria, de facer este tipo de xogo. ¿Vale? Bueno, nada, isto era o espazo lingüístico, no que aquí tiña o caxón de sonidos Montessori. Estos son uns caxóns individuais onde en cada caxón hai o nome dun neno ou dunha nena. Entón, cando eu quero escribir unha mensaxe a María, pois escribo a mensaxe e despois lle coloco no seu caxón, vale? Despois, pois, botés de palabras que nos construíndo, que teñen relación con este libro que se chama El ladrón de palabras, letras Montessori, letras de diferentes tipos, de letra cursiva, de letra mayúscula. Isto de aquí son os resaques metálicos de Montessori, algún xogo de mesa, como Dixit, pizarras diferentes para escribir, follas para escribir contos, bueno, todo tipo así de materiales relacionados coa lingua, ¿no? Tarxetas con Montessori para relacionar palabra con imaxe. Este neno aquí, por exemplo, está escribindo un conto. O tema dos contos super potente, porque o utilizamos moito e porque lles gusta moito aos nenos. Este é o espazo de construcións que comezou un pouco así como
A través desas fotografías que había detrás e de libros que ia poñendo eu de diferentes tipos de construción, pois foi como un espazo máis de eso, de construir diferentes edificios, por dicirlo de alguna maneira. E pouco a pouco foi xerando a un espazo máis de rampas, vale? De lanzar canicas, de xerar diferentes circuitos, diferentes inclinacións. E, bueno, tamén se poden incorporar materiais diferentes como este que está no CEFORE de Vigo e que se pode coller en préstamo. Y bueno, el aula de minimundos, que está, ¿vale? Con diferentes estructuras, mira, una estructura marrón, una verde, una blanca, ¿vale? Despois esta estructura de aquí que é de auga, esta que é unha mesa de luz, esta de aquí que é unha estructura con area, ¿vale? E despois todo cheo de caixas con material non estruturado para iso, para crear, para xogar libremente e construir os teus mundos imaginarios. E isto foi unha escritura espontánea que apareceu aí nesta aula, que ponía minimundos. É algo para construir mundos. Bueno, minimundos, que? É algo para construir mundos pequeniños con a nosa imaginación. Que é o que necesitamos? Imaginación, diversión e compartir, non borrar, please. Vale? Pois iso, a estrutura da area, hai moitos animais, porque os nenos e as nenas están destas idades, sobre todo de primeiro e segundo, están a tope os animais, os de infantil tamén. E aquí vedes que aparecen como patróns, xeracións, aparece orden, aparece beleza, aparece simetría. De feito, estes dous nenos tiveron unha especie aí de discusión porque a nena estaba buscando a simetría, que ves aquí, e o neno non. Entón, aquí onde está este lila ou aquí, non me lembro, e intentou poñer outro e ela insistiu en que non, que tiña que ser lila para, sen utilizar, por suposto, a palabra simetría, para buscar e conseguir esa simetría, non? Hai moitos aspectos matemáticos que os nenos e as nenas traballan de maneira espontánea no xogo de minimundos. Aquí mirade, non? Esta construcción e despois como se representa gráficamente, porque aquí, que non se vía na outra fotografía, aquí hai unha mesa redonda que é o espazo de representación. Aquí os nenos e as nenas podían poñer un título á súa construcción, escribir unha historia, debuxar a súa construcción, podían debuxar a aula, podían facer o que quixeran relacionado co seu xogo. Primeiro tiñan que xogar, vale? Primeiro, porque representar primeiro sen ter nada construído non ten sentido. Como primeiro teño que pasar por a experiencia de xogar e construir e despois paso por la parte gráfica de representar, vale? Iso que fixen. E isto, ¿no? Como aparecen pues, títulos espontáneamente. Donde vivían los dinosaurios, no tocar, no, ¿vale? Como tamén aparecen cousas que traballamos na aula, como os laberintos, como aparecen laberintos pues, en diferentes estructuras. Aquí tamén podía ser unha especie de laberinto. Os nenos e as nenas traballan moito as liñas tamén, ¿no? E les gusta moito como delimitar, ¿no? Os espazos nos que se ubican os diferentes materiais, os diferentes animais, ¿no? Pues este para os rinocerontes, para os hipopótamos, este de aquí para os cabalos, ¿vale? Este para os dinosaurios, así. E se mesturan materiais non estruturados artificiais, podemos decir, xerados polo humano, ¿no? E despois materiais naturais, me parece superinteresante. Os materiais naturais non teñen formas xeométricas tan definidas, non? Algún sí, pero son como máis irregulares. En cambio, os materiais estes pues, son como, ¿no? Rectángulo, cuadrado, círculo. Bueno, é como mesturar esas dúas geometrías me parece superinteresante para os nenos. Aquí tamén é outro laberinto. Aquí aproveitamos que había un espello, aproveitar o que tes, porque tampouco tiñamos moito, non tiñamos cartos, vale? Porque o que sería chulo, por exemplo, colocar as caixas en vez de no chan, pois enriba unha estantería, ben postos, vale? Pero, bueno, hai que adaptarse ao que tes, e sempre, sempre, sempre a posibilidade de transformar. Aproveitamos que había este espello para poñer unha alfombra, de feito tamén puxemos unha caixa de madeira para que os nenos construíran en riba, pero estes nenos decidiron quitar a caixa e construir en riba da alfombra. E isto é na parte de representación, pois cousas que os nenos e nenas fan
que nos facemos fotos, por exemplo, estas son fotos de diferentes composicións ou creacións que fixeron, pero despois cousas que eles escriben ou debuxan que non se levan para casa e que, por tanto, poñemos aquí un pouco tamén para documentar que o que pasa aquí dentro, ¿no? Títulos, la torre más grande del mundo, ¿no? Mi mundo, la torre de Bob Esponja, aquí hai o debuxo de las diferentes plantas, explicar que son as diferentes plantas deste edificio, e, bueno, títulos. Isto é unha libreta que se fixo un neno, cuaderno de minimundos, e isto é o debuxo da aula, que fixo unha nena. Vale, todo isto que vos ensinei ata agora, pois foi como un proceso, ¿no?, de transformación durante un tempo. Este curso nos atopamos pois, co tema do COVID e de que, bueno, en realidade vai a ser máis difícil permitir que os nenos e as nenas circulen libremente. Entón, o que fixe foi crear grupos de 4 ou 5 nenos e eses nenos van rotando por os diferentes espazos. É dicir, que si, por exemplo, o espazo matemático ten asignado o número 1, por decirlo de alguna maneira, o artístico o 2, o lingüístico 3, o científico o 4 e o espazo de minimundos o 5. Pois un grupo está no 1, o día seguinte está no 2, o día seguinte no 3, o día seguinte no 4, o día seguinte no 5, de tal maneira que durante a semana pasou por todos os espazos. Isto, pois, bueno, ten as súas vantaxes e as súas desvantaxes, porque unha cousa boa que ten é que todos os nenos e nenas pasan por todos os espazos, que iso non pasaba o curso pasado, os cursos anteriores. Sempre había algún neno pois, que non pasaba, por exemplo, polo espazo artístico, ou alguna nena, un neno ou nena, da igual, que non pasaba igual por espazo, sobre todo pasaba polo artístico, pero igual non lle gustaba moito o minimundos, aunque é bastante estano, pero bueno, non sempre, ¿no? Había como espazos como máis prioritarios, por decirlo de alguna maneira, ¿no? Pois que a mí me gusta máis o matemático, a mí me gusta máis o minimundo, se sempre vou a minimundo. Había moitos nenos, tiña un grupiño de 6, 7 nenos que sempre estaban en o de construcción, ¿vale? Nenos que xeralmente son moi potentes motrizmente, que o tema de crear rampas, tirar a bola, ver como cae, correr para aquí para allá, buscando a bola e tal, pues, bueno, les motiva, ¿no? Agora, pois, o bo que ten isto que, pois, iso, pasan por todos os espazos, entón observas a eses nenos nos diferentes espazos, que posibilidades, como de alguna maneira aproveita ou non as posibilidades que hai, non? E como de alguna maneira, pois, iso, se mostra creativo ou non en eses espazos. E claro, como algo que non me gusta, pois é o tema de que non escollen realmente o espazo onde queren ir. Pero a realidade é que, bueno, temos pues, esta situación, ¿no?, que é bastante complicada e que, bueno, desta maneira pues, permite como un control máis claro de que nenos e nenas utilizan ese material concreto que hai nese espazo, ¿vale? Bueno, un pouco a imaxe que era que había na presentación, un pouco a imaxe da aula, ¿no?, por un lado e polo outro. Esta é a imaxe que tiña na portada, é o espazo matemático que se ve aquí, ¿no? E hai 4 nenos, estes dous están co tema dos policubos, están facendo unha construcción libre, esta nena está con unha caixa aquí con diferentes materiais e está facendo unha mandala, este de aquí a verdade é que non vexo o que está facendo, pero está por outra historia, ¿vale? E nada, pois aquí hai unha estantería con diferentes materiais, plano, corpos xeométricos, policubos, triángulos azuis, Montessori, aquí está outra estantería con material de Baseguet que utilizamos moitísimo. Aquí detrás destes nenos pois se ve outra estantería con máis material, non? Isto que aquí están estes nenos e nenas con este memory de sonidos, vale? Un memory que teñen que estar escoitando, ademais é bastante, non é fácil, teñen que escoitar ben como soa para atopar a súa parella, vale? Isto se pode comprar, que este comprado se pode facer moi fácilmente. Este está facendo a torre rosa, cos ollos pechados, para que sexa un pouco máis complicado. Está coa escaleira marrón, os listones vermellos. Esta escaleira marrón, en vez de ordenada en horizontal, pues está ordenando en vertical. ¿Vale? Soplado.
estas nenas están con tema dos corpos xeométricos, que isto é sempre como moi interesante ter en conta con todos os materiais, que primeiro haxa como moita experimentación libre con material e despois un día podemos explicar como se chaman estes corpos xeométricos, pero xa non son eso extrano a mí, non? Que vexo que te me estás mostrando, que podo tocar, pero que non é novo para mí, non é o mesmo que explicarlo despois de que pasou polas miñas mans, fixen castelos, fixen un montón de construcións, e teño claro como é ese corpo, que formas ten, que textura, que base, como é a súa base, todo isto. Entón, pois nada, sempre é interesante, por exemplo, co tema do Lego, que é unha cousa que lles encanta aos nenos. Primeiro, se eu quero facer unha proposta concreta co Lego, por exemplo, que quero traballar a seriación, por dicir algo, primeiro teño que deixar un tempo no que os nenos e as nenas xoen libremente co Lego, porque senón non van a estar pola proposta, senón que van a estar máis intentando xogar libremente e aproveitar ese tempo para xogar. Esta nena pois, fixo unha cámara de fotos, os policubos, está pois, unhas gafas. Este neno en libre circulación pois, está cos triángulos azuis, Montessori, e esta é unha proposta porque me gusta traballar moito artistas mulleres cos nenos e coas nenas. Traballamos Sonia Delaunay e aquí hai unha proposta con diferentes tapóns, de diferentes tamaños, CDs e tal, hai diferentes fotografías de diferentes obras artísticas de Sonia e o que intentan é, de alguna maneira, pois, inspirarse desas obras para crear a súa propia. ¿No? Este neno pois, está facendo o mesmo que isto que está facendo aquí, por exemplo, é moi propio de Sonia Delaunay, facer círculos concéntricos, ¿no? Dentro de outros. E esta nena pois, está facendo o mesmo, pero cos bloques con este material, cos bloques lóxicos. ¿Vale? Mandalas con este material, como las perlas Montessori, porque estes nenos e nenas xa estiveron no curso pasado utilizando moito este material e agora pois, fan composicións libres. O tabuleiro de Zen, nada, xogos ou actividades propostas concretas con este material. Esta nena está xogando a este neno a facelo, composicións de mandalas libres, unha proposta de facer un experimento. Os experimentos para os nenos de 6 e 7 anos son con materiais así, vinagre, bicarbonato, sal, son omas. Encántalles fuchicar, mesturar, encántalles ver a reacción, mesturar cousas, non? Entón, pois, moitos nenos e nenas, cando no espazo científico tiñamos as propostas de facer experimentos, desfrutaban moitísimo, estaban gozando aí probando sen parar, pero tamén en casa, como este interés tamén se estende a casa, pois fan experimentos en casa e despois o comparten en asamblea cos seus compañeros e compañeiras. O espazo artístico, que iso podemos pintar en papel blanco, papel negro, papel grande, papel pequeno, papel en vertical, en horizontal. E isto é moi gracioso porque, claro, as artistas, non, que vimos traballando, como de alguna maneira aparecen en todos os espazos, porque todos os espazos funcionan de maneira independente, pero a mesma vez se interrelacionan entre sí. Entón, Sonia Delaunay a todo traballar no espazo matemático con eses materiais que mostrei, pero tamén podo estar no artístico e pintar como Sonia Delaunay, ou podo estar no científico no mapamundi buscar os países onde viviu Sonia Delaunay que viviu en diferentes países, vale? De tal maneira que todo o que imos aprendendo pois vai interrelacionándose. Esta é unha visión dende o espazo artístico. Aquí tamén pois estas nenas están facendo acuarelas, está ben como ter diferentes propostas e un pouco tamén, como vos dicía sempre, pois estar atentos ao que queren. Por exemplo, eu agora incorporei moito cartón porque estaban a tope coa construcción con cartón, vale? Iso, que eles vexan que poden transformar o espazo, que eles poden facer propostas, que ti estás atenta aos seus intereses, non? Este é o espazo lingüístico e aquí, pois nada, na mesa de luz, estes nenos están inventando unha historia. Estas están tamén no lingüístico, están escribindo unha historia no ordenador.
Isto está no hall de fora, que agora mesmo só utilizamos esta parte, que é a ocasión das mensaxes, vale? Os nenos e as nenas no espazo lingüístico ou onde sexa, porque se por exemplo, estamos cada quen no seu espazo, estamos escribindo mensaxes, porque non é un momento de libre circulación, pois, cando xa o temos terminado, o que facemos é ir ao caixón e guardar no caixón da nena que queremos enviar, pois guardamos a mensaxe, non? Estes dous nenos pois están facendo iso. Nada, un exemplo de mensaxe, ¿no? Que son moi graciosos os mensaxes que se envían, ¿no? Hola Martín, no sé si voy a poder ir a tu casa. Bueno, aquí pon lo que tú quieras, vale, chao Martín, y mándamelo a mi cajón, ¿vale? Y nada, fan como moi chulas. Agora está saindo moito o tema de cando remate, ¿no? O asqueroso do coronavirus, ou cando remate están falando moito do tema, están cansados do tema do coronavirus, de non poder ir a casa dos seus compañeros e compañeras. Están moito con iso. Este é o espazo científico e, por suposto, pois nada, temos a posibilidade de facer experimentos. Que estes materiais, tiña bastante materiais deste tipo, de probetas e tal, e ao final o que fixen foi quitalos porque son materiais moi delicados para estes nenos e nenas. Eu tiña a esperanza de que non, pero sí. Entón, pois, poño botes de garbanzos ou botes de tomate, que o efecto é casi o mesmo, e se rompen, pois non pasa nada, que estes materiais son bastante caros, que é o tema que me preocupa máis que nada. Ou tamén hai de plástico, non? Hai diferentes recipientes, medidores e tal, que son de plástico. E nada, pois iso teñen no microscopio, mostras microscópicas, agora estamos moito co tema das plantas, están plantando moitas sementes, observando como van crecendo, non? E este é o espazo de minimundos, que en minimundos agora mesmo temos unha estructura de area e outra de auga. Entón, pois nada, bueno, en realidade agora mesmo a de area desapareceu, a quitei, porque vou como cambiando, e a auga lle puxen area. ¿Vale? Pero tamén podería poñer arroz, podería poñer pan rallado, podería incorporar aspectos máis de olor, ¿no? Que creo que é importante como ter cuberto sempre todos os sentidos, pois poñer cáscara de mandarina, por exemplo, seca, ¿vale? Cousas que fagan olor. E nada, pois estou empezando a intentar poñer fotos das cousas que pasan nos diferentes espazos, porque creo que é importante. Pero, bueno, pouco a pouco, porque teño moitas cousas que atender, moitos nenos, e non é fácil, vale? Eu quero facer moitas cousas, pero ás veces non é posible. Bueno, a ver, vale. Nada, simplemente bastante breve, de maneira bastante breve, pero quería como falaros de traballo coas familias, que este curso, claro, é bastante limitado, por non decir que se reduce ás entrevistas, pero que, bueno, sempre me gustábame pois, incorporar a presenza das familias na aula, que vinieran un mínimo un día a explicarnos calquera cosa, pode ser sobre o seu oficio, ou a preparar unha actividade para os nenos e as nenas. Bueno, pero sempre, igualmente, ademais de isto, gustame como que haxa algún tipo de implicación espacial, que estean presentes de alguna maneira no espazo, vale? Que isto tamén é bastante como de reche, vale? De deixar huellas da presenza das familias na aula. Isto foi unha cousa que puxen no teito, que é unha rede de pescadores, puxe bastante teito tapado con esta rede, porque, bueno, a acústica é bastante mala e axudaba un pouco tamén a mellorar a acústica. Despois é unha cousa típica, bueno, típica que forma parte da contorna, non? Na que nos dedicamos, porque sempre é un pouco de costa, ademais que hai moitas familias que se dedican á pesca ou a meixa, vale? Entón, o que fixe foi, despois, poñer estas tiras, as familias viñeron a unha das reunións e o que fixeron foi facer un barquillo de papel e colgalo aí, vale? Cada familia non que fixera un barco para o seu fillo ou a súa filla, fixe un barco para poñer aí para todo o grupo, ¿no? Pero de alguna maneira este barco representa un pouco esa familia, ¿no? E, bueno, aquí están os pais e as nais, pois facendo como esta especie de instalación, ¿no?
Despois, noutra reunión, o que fixen é que as familias escribiran unha mensaxe que de alguna maneira querían compartir con todo o grupo. E despois o deixaron aquí guardado, deixei varios materiais que cada familia decidira como quería escribilo e despois o deixaron aquí dentro e o día seguinte na asamblea vimos as diferentes mensaxes, vale? Espero que este curso lo disfrutéis al máximo. Bueno, cada quen fixo, escribiu a mensaxe que quixo, ¿no? Pero tamén ese bote coas mensaxes está na aula presente, vale? Outra huella da presenza das familias. Esta outra cousa que fixemos outra vez. Cada familia que viña á aula, pois, de alguna maneira, agasallaba ao grupo unha palabra que era como un desexo tamén, vale? Empatía, tranquilidade, felicidade, amor, vale? Cada quen, pois, esta caixa tamén está presente na aula, vale? É unha maneira moi metafórica, pero tamén, bueno, unha maneira bonita de ternos presentes, vale? E despois, por último, ya para falar así do tema dos espazos, el espazo exterior, el patio, tamén ten que ser un espazo educativo, vale? Entón, o espazo de patio que tiñamos nós era un espazo de herba, afortunadamente, a maioría, pero sen nada para os nenos, absolutamente nada, herba para correr. Entón, pouco a pouco, o que fixemos foi incorporar alguna proposta concreta, como esta, que é un gran areeiro, unha estrutura así de pirámide, na que os nenos poden subir, poden saltar, vale? Poden trepar por aquela escaleira, poden medio agocharse debaixo, que isto é unha das necesidades super top dos nenos de infantil tamén, onde ter un espazo para estar recollido, para estar agochado, para non ser tan visible, e nos nenos de primeiro e segundo tamén está ben. Entón, pois nada, tamén cubre un pouco esa necesidade. Entón, pois iso, nenos que poden saltar, que poden xogar na area, vale? Fixemos tamén dúas cociñas con palés, pois sinxelas, entón, pois temos todo tipo de utensilios de cociña para xogar, vale? E despois fixemos esta media asamblea que nos falta outra vez, pero que este curso a cousa está bastante complicada, entón vamos a esperar a ver se mellora en primavera e podemos acabala, podemos rematar este espazo de asamblea. E nada, son troncos, ¿no? Enganchados con varillas ao chan, o sea, sen estar directamente postos no chan, ¿vale? Porque como aquí chove tanto, estes árbores, estes troncos non duran nada, se están directamente, entón teñen debaixo gravilla, ¿vale? Para que non toquen directamente. E nada, pois é un espazo no que os nenos e as nenas poden sentar, podemos ler aí algún conto, podemos facer algunha asamblea, podemos bailar. Últimamente están moito de que poña música e bailamos moitas veces no patio, baila quen quere. Bueno, nas cociñas, pois iso, xogar coa area, neste caso con terra, porque a area de o areiro non se pode coller coa terra, coa auga, vale? E poden eso, facer equilibrio por enriba, subir e saltar. Tamén fixemos esta estructura que vedes aquí á esquerda, que é un túnel de vidro, vale? Que é unha estructura viva, porque un pouco a idea que temos é de patios vivos, como de incorporar, porque, por exemplo, non temos árbores, temos algún árbore plantada, pero é tan pequeniño aínda que non se pode, bueno, que non. Por exemplo, me encantaríame que houbera hamacas, houbera columpios, vale? Pero non é posible porque non temos árbol. Entón, iso, pois, esta estructura super chula, que tamén decoramos con isto que facemos moitas veces no espazo artístico, que son bandadas de lá. Tamén escribimos mensaxes, os colgamos por aquí. Bueno, un espazo tamén onde meterse, ¿no? Xogar, estar agochado tamén. E esta é unha das últimas estructuras que fixemos, que é unha estructura de auga, vale? Son tres bandexas, entón aquí a auga que entra por aquí, pois vai baixando ata aquí, ¿no? E aquí que non se ve, hai un punto de auga e hai unha manguera, e tamén pois xogan a tirar auga, a poñer aquí elementos e ver como caen. Bueno. Tamén, bueno, fan isto que é un pouco guarrada e máis agora en tempos de COVID. Pero, bueno, que encanta, ¿vale? Porque aquí soplar e sai agua para fora.
Simplemente puxen esta foto para ilustrar como moitas veces podemos facer na aula o mesmo exactamente que podemos facer fora, non? Porque, bueno, porque o material pode sair. A verdade é que os invernos aquí non, bueno, non dan a oportunidade de aproveitar moito o espazo exterior, pero, bueno, despois chega a primavera e se pode aproveitar moito. Vale? Entón, nada, rematei, non sei se vou intentar compartirvos un vídeo onde se ven os diferentes espazos xa para rematar e, bueno, imos a intentar a ver se ven, vale? Porque non sei como estará a internet para que se vexa ben. E unha cousa. Mónica, o vídeo non se escoita, non sei se o Non? vas a comentar ao final. Vale, porque igual non o compartiches coa optimización de vídeo e audio. Entón, só se escoitan as Vale. imaxes, pero non se está escoitando. Por iso, chicos, se queres comentar sobre o vídeo ou se Que non. fago? O comezo outra vez? Non, non. Podes deixar de compartir agora e volverlo a compartir, pero marcando a opción de optimización de vídeo. Se queres. A ver. Perdoade, vou a compartilo outra vez, pero vou a explicar eu porque se non se escoita. Se deixas de compartir agora a pantalla e lle volves a dar e marcas a opción, eu creo que se pode escoitar. Mirad, esta é a entrada, ¿vale? E aquí, este material que se ve é un material matemático, que é a unidade de millón, a centena de millar e a decena de millar. Estábamos co tema do entroido, este é o hall, e a esa porta que se vi aí era a aula de minimundos, aquí o espazo de construccións,
bueno, isto estaba habitado antes, non? E tiña diferentes espazos, pero con tema do COVID, pois como é un espazo no que pasan outros grupos, un espazo de paso, pois non se utiliza. Sí que utilizamos estes caixóns, que era o que vos decía antes, que son os espazos, os caixóns para colocar as mensaxes, vale? Tamén teño aí o meu caixón e nada, só utilizamos iso. Entón, esta é a entrada da aula e hai 5 espazos, ¿no? Que vou un pouco mostrando a través das imaxes. Este é o espazo matemático. Entón, temos esta mesiña aquí con un calendario, porque o tema do tempo, que é un tema super abstracto, é importante que haxa un material concreto e cada día poñemos o día que é. Vale? O poñemos no calendario e despois tamén temos uns botes e aí poñemos, pois, o día 12, poñemos unha decena e 2 unidades con material de base. Vale? Isto é todo o espazo, as 3 estanterías con material. Como vos dicía, seguimos a tope tamén cos laberintos, que é un tema que nos interesa moito. Sempre me gusta como ter libros que de alguna maneira falen, ¿no? Do que pasa nese espazo, do que estamos a traballar, do que nos interesa nese momento, non? Aquí están as propostas estas de arte, que teñen relación con Sonia Delaunay. Agora estamos con Yayoi Kusama. Eu estou preparando unha instalación que faremos o mércores, que será, bueno, a tope. Hai unha instalación moi grande, con material blanco, o sea, con papel blanco por todos os lados, e os nenos con gomets, con pintura e con confeti, pois farán unha intervención a ese tipo de allón. Este é o espazo de asamblea, que está a alfombra e as 2 estanterías da esquerda. Este é o espazo artístico, vale? Que temos aí esa mesa, que nos dá estas 2 mesas, que nos dan a posibilidade de utilizar todo o material que temos aí, que temos, pois, desde revistas e periódicos para facer collage, fío, agullas para coser, non sei que máis, follas de diferentes cores, cartulinas, acuarelas, vale? Un montón de cousas. Despois, este é o espazo de minimundos, vale? Que agora é un espazo pois moito máis reducido que o curso pasado, pero que, bueno, ainda así lles dá bastante posibilidades. Temos o material aí, ainda que agora mesmo están as construcións postas, deixadas, porque aos nenos lles gusta moito deixar a construción para o día seguinte. Así tamén o grupo que vai ao día seguinte pode continuar esa construción ou decidir destuzala. O chulo sería que libremente foran os nenos que quixeran e pudieran continuar esa construción. Pero, bueno, estamos na situación que estamos. E nada, aquí, pois, eso, teñen area agora mesmo, porque isto cambiei, antes había agua, e nada, pois construen aí. Este é o espazo científico, que estamos a tope co tema de buscar países nos mapamundis e nos globos terráqueos, estar a tope con iso e con plantar, vale? Temos sementes, esa caixa que se ve aí, entón, montones de botes, e os nenos, pois nada, deciden que queren plantar, e ponen o nome, e van observando, pois, que o que van pasando con esas sementes. Un pouco, pois, eso, tarxetas tipo Montessori, bueno. Este é o espazo lingüístico, que temos ordenador, a mesa de luz, botes de palabras, xogos de mesa, xogos de memoria, libretas, tamén se pode escribir, xogos de adivinanzas, diferentes tipos de poemas, libros de poemas, porque tamén estamos moito cos poemas, letras, porque aínda hai algúns nenos que precisan, pois, están aí, bueno, que precisan aínda traballar este tema, non? O tema da fonética. E nada, un pouco agora o que fago unha visión así global para que vexades un pouco como é o espazo, vale? Bastante amplio, fiestas polos 2 lados. Este espazo, se perdura no tempo, pois cada vez se poderá facer como máis vestido, ¿no? Por exemplo, antes tiña cocinas, as tiven que quitar con o tema das obras, pois igual estaría ben incorporadas, non sei, pero vestir un pouco máis o espazo, vale? Ainda lle falta. Pero, bueno, un espazo con moitas posibilidades para os nenos. É un espazo que cando entras convida a facer moitas cousas, vale? Un espazo collado, con moito esforzo e moito amor posto, vale? Moi mellorable, como todo,
Bueno. Pois nada, agora se vos parece queda un poquinho de tempo, que non queda moito, un poquinho de tempo para facer preguntas. Mónica, temos aquí algunha pregunta. Temos unha pregunta de Eugenio Otero que nos pregunta se nos podes Te escoito, Ana. Teño o... Non me escoitades ninguén? Pois teño o micro posto. Escoitase. Sí, eu si escoito. Sí, Mónica, o Eu que mellor é teño- a túa idea que contar van- silencios. É Mónica que ten o altavoz baixo, que se ve no seu equipo. Mónica, Claro. escoitaches, Mónica? Mónica, escoitasme agora? Hola, Mónica, escoitasnos? Sí, Mónica, agora sí que escoito. ahora sí que escoitas. Sí. Vale. Sí, Ben. gracias a Patricia. Dime. Vale, mira, pregúntanche, canto tempo adicas ao día aos espazos de libre circulación? Se nos podías facer así un croquis de como organizas os tempos nun día, nunha Sí. xornada. Bueno, a ver, eu estou nunha estructura tradicional, entón eu faría moito máis tempo, pero o que fago é, despois do patio, pois mínimo 1 hora, pero a veces utilizo as 2 horas. Entón, fago, claro, xa sabedes que temos primeira hora, pois o que sei, lingua, despois educación física, despois matemáticas, vale? Entón, o que fago, como as dúas, xeralmente as 2 últimas, despois do patio, non hai especialidades, salvo algún día que teño valores, creo, aproveito para facer libre circulación. Entón, cando chegamos, e despois ese un pouco. Vale, e temos aquí a Maica que tamén ten un par de preguntas. Maica, si queres, cando Sí. que... Bueno, primeiro decir que iso, que moitas grazas, que me pareceu moi interesante todo o que compartiches. Bueno, que é un exemplo de como unha aula máis tradicional sí que pode tamén coller forma e ter un espazo moi acolledor e os materiais pois moi ben dispostos para que o alumnado poida facer libre circulación. As miñas preguntas van un pouco máis enfocadas a cousas moi específicas, porque, por exemplo, a mesa paleta e demais xa o coñecía. Gustaríame saber, por exemplo, como facedes co tema da témpera para que non se seque, si despois de cada xornada lavades eses botes nos que a colocan ou lle poñedes algún tipo de tapadeiro ou algo para que non se seque e ao día seguinte si esa témpera segue estando ben para utilizar. E despois tamén vía que o papel que empregabades, bueno, é de unhas dimensións moi grandes, entón, se ese papel eles xa o teñen disponible así, dese tamaño, ou se teñen algún rolo do que eles poden cortar directamente e coller un papel do tamaño que les elixan nese momento, como xestionades esas dúas cousas? Grazas. A ti. Por un lado, o tema da témpera é un bote que ten unha tapa. Entón, cando remata o día, tapamos o bote, vale? Entón, queda tapado. E máis ou menos sí que se conserva. Ás veces sí que pasa que se queda máis pastoso, pero o que facemos é poñer un poquinho de auga e xa está. E lle damos co pincel e xa está.
E o tema do papel, eu os teño cortados de diferentes tamaños. Entón, os nenos escollen. O papel, hai un montón de papéis postos e eles escollen o que queren. Se, por exemplo, imagina que un neno colle un papel pero non é suficientemente grande ou suficientemente pequeno, pois podo ir a... Temos un rolos de papel de embalar e podo cortar, pero en principio podo cortarlle, sabes? Como el queira. Pero en principio non teño problema, os nenos se adaptan dentro desas medidas, pois collen o que máis lles gusta, que lle apetece facer. Non sei se se viu na foto ou no vídeo que eran uns botes con tapa. A témpera de un bote que ten unha tapa. A tapa se quita, se deixa sempre fora, pero cando remata o día se pon. Entón vai moi ben, porque ademais os buratos en casa justamente se fixeron a medida para eses botes. Porque primeiro hai que conseguir o bote e despois facer o burato. Mónica, a resposta de antes non se escoitou moi ben. En resumo, poñen aquí varias que non escoitaron, é que dedicas, bueno, se o explicas ti mellor que a min, se non... Bueno, intento explicarlo outra vez. O que fago é, xeralmente utilizo as 2 últimas horas, sobre todo a última, vale? Pero se podo, utilizo despois do patio esas 2 sesións. O resto do día, o que serían as 3 primeiras, non? Antes do patio, pois especialidades, eu fago propostas moi abertas. Se que chegamos, facemos asamblea. Entón, a asamblea é tempo, porque é acoller todas esas cousas que os nenos queren compartir, que sempre cada día hai cousas. Tamén pois, explicar o que imos a facer durante as xornadas, propostas que vou a facer, que xa digo que sempre son propostas moi abertas. Pode ser que algún día sí que faga unha proposta concreta, quero dicir, de pois unha ficha, que algunha fago, de, por exemplo, o tabuleiro de 800, que agora estamos facendo tabuleiros que lles encantan. Entón, facemos cálculo mental movéndonos dentro do tabuleiro. Sempre utilizamos material, sempre collemos o material de OSD, e sempre en algo manipulativo, non é algo, vale? Nos movemos, por exemplo, imagina, facemos o tabuleiro de 800 e facemos sumas e restas de 750 más 20. Pois eles teñen o tabuleiro e saben perfectamente que cando baixan o tabuleiro, cada vez que baixan son 10 máis e cada vez que suben son 10 menos. Cada vez que avanzan un lugar é unha máis e cada vez que van para atrás é unha menos. É facer este movimento. Por exemplo, o que poderíamos dicir de facer todos a mesma vez, non? Teño como diferentes situacións, pero a primeira parte do día é como máis propostas que veñen de mí, porque creo que é super importante o equilibrio entre as propostas que veñen de mí para asegurar todas aquelas cousas que teño que asegurar que eles aprenden, ¿no? Que teño como certa responsabilidade, non sei se dicirlo así. Tenemos como certa presión en primaria respecto a eso e despois o equilibrio entre eso e o que eles realmente queren facer, vale? Ten que haber este equilibrio, porque cando ti fas as propostas que ti queres facer para asegurar todo iso, se hai ese equilibrio, os nenos responden super ben, porque se sinten cuidados, porque sinten que as súas necesidades están cobertas, de alguna maneira, vale? Por exemplo, cando eu estaba no Martinet, por suposto, en infantil, todo o tempo era libre circulación, todo o tempo, vale? E mañá e tarde, porque tamén había clase a tarde. En primaria, case había moito tempo de libre circulación, pero son proxectos que están como moi seguros nesa maneira de funcionar. Eu estou moi segura, pero non estou nun entorno que favoreza iso, non sei se me entendedes. Entón, estes nenos e nenas, porque están agora comigo en primeiro e segundo, cando pasen a terceiro non van a tener ambientes de libre circulación. Van a estar seguramente sentados nunha cadeira, facendo un libro de texto ou... Entón, teño que, de alguna maneira, asegurar que hai certas cosas que están. Porque no Martinet, por exemplo, non é que non se aseguren esas cousas, é que hai como máis tempo, vale? Hai como máis tempo para que se vean. Non pasa nada no Martinet porque un neno de segundo non lea, vale? Non pasa nada. Se entende como algo que pode pasar ás veces. Entón, ese neno pasa a terceiro, seguramente,
pois tendo en conta pois, que ten dificultades, ou tendo en conta, vale, pero non hai esa presión de que todos os nenos en primeiro teñen que acabar co mesmo nivel, ou todos os nenos en segundo, non sei se me entendedes. A estructura organizativa, pois, apoia esa maneira de mirar todo. E no contexto no que estou, pois me teño que adaptar a ese contexto. Entón, por iso, non fago tanto tempo como me gustaría. Pero lle aseguro a eses nenos e esas nenas que teñen tempo para escoller libremente que queren facer. Agora menos, porque é o que poden facer dentro dese espazo. Pero aínda así están desexando ese tempo. Porque é un espazo de actividade espontánea. É o que precisa. Bueno, moitísimas grazas, Mónica, moi interesante todo o que contaches, moitas grazas por compartir. Non temos máis preguntas, todo quedou bastante clariño, moitísimas grazas. Nada, en 2 minutos empezamos coa seguinte ponencia. Moi ben. Chao. Chao.